Bos días, benvidos a esta sala de prensa do Rectoría, donde vamos a comenzar o acto de presentación do partido do aniversario do Club Deportivo Silva. Como director xeral del Club Silva, é para mí, para nosotros, un motivo de orgullo poder recibir al Real Club Deportivo en esta fiesta anual, nuestro memorial Antonio Meirás, que ya cumple la segunda edición. Con esta cita queremos recordar año a año a nuestro presidente de honor, que tanto esfuerzo ha hecho durante tantos años por nuestro club. Tenemos que dar las gracias a la Universidad de La Coruña, a su personal, por las facilidades que nos está dando en su organización. También al Concello de La Coruña por su colaboración y, como no, a un deportivo que siempre está para echar una mano cuando se le pide. Y ahora voy a dar unos detalles del partido. Es decir, es la segunda memorial Antonio Meirás entre el Silva y el Deportivo, el sábado 15 de julio de este año, a las 7:30 en el Estadio Universitario de Miña, UDC. La entrada costará un módico precio de 5 euros y se pueden comprar en el mismo día en el partido. La primera palabra, pues, de agradecimiento a la Universidad de A Coruña, al Concello y, por supuesto, pues a nuestros amigos del Silva, pues por contar con nosotros, porque para nosotros, pues, también es un motivo de alegría, pues, que dos clubes amigos y hermanos de la ciudad, pues, podamos participar en este memorial tan importante para el Silva y también para nosotros, porque va a ser el primer partido que juguemos aquí en la ciudad. Yo creo que es una oportunidad, pues, de ver cómo vamos arrancando en esta pretemporada, que se vean los primeros fichajes, que seguramente, pues, vendrán más, y pedirle al deportivismo, que en realidad sé que no hace falta, pues que llenemos esas instalaciones del campus del Viña. Creo que, bueno, que é unha boa noticia, non? Que os que son os dous principais clubes de fútbol da cidade, pois teñan a ben colaborar, non? Neste caso, pois neste torneo, non, que ten o Silva como protagonista. Creo que a implicación do Deportivo é indiscutible, cada vez maior, non? Coa cidade, co tecido deportivo, co fútbol base, como é a do Concello da Coruña, non? Vai a estar de enhoraboa, creo que tamén a relación xa profunda que existente entre a universidade e o Concello e neste caso cos clubes deportivos da cidade, pois esas obras do Estadio del Viña cofinanciadas polo Concello e a Diputación que se van a realizar este verán, que van a mellorar todas as pistas de atletismo e novamente, pois, podemos dar máis oportunidades á práctica do deporte na nosa cidade con esa colaboración interinstitucional na que a Universidade da Coruña, debo decir, que nunca falla, non? Para nós como universidade, pois é fundamental participar en todas estas cuestións que teñen que ver co desenvolvemento do tecido social e cidadán, donde creemos que a universidade debe estar presente, non? Tamén, como comentaba xa o alcalde, nós intentamos institucionalmente manter a mellor relación a través do Concello con todas as entidades deportivas da zona para que as nosas instalacións podan ser utilizadas por distintos colectivos, equipos, de forma que saquemos unha rendibilidade social a esas instalacións que nos temos. Temos que ser capaces de que o deporte forme parte da vida cotidiana de cada un dos nosos xóvenes que están nas nosas aulas e eso sería a garantía de que posteriormente na súa vida tamén desenvolven esta actividade deportiva para lograr pois bueno, isto que se chama ahora calidad de vida saudable, ¿no?